O PSOE de Ourense destaca a aposta decidida do goberno encabezado por Pedro Sánchez pola provincia e aseguran que en 7 anos avanzou como nunca antes gracias aos importantes investimentos en materia de política social, emprego, mocidade e infraestructuras. As e os socialistas consideran que estes 7 anos de goberno socialista foron anos de política útil fronte ao ruído e de feitos contra o bloqueo, destacando o crecemento da economía e a xeración de emprego. En récord histórico da afiliación á Seguridade Social. Eu quero aquí recordar que fai 2 anos, en plena campaña electoral, Feijóo se poñía como objetivo para o ano 2027 chegar aos 22 millóns de afiliados e afiliadas á Seguridade Social. Pois ben, este goberno progresista de coalición encabezado por Pedro Sánchez conseguiu ese objetivo que tiña Feijóo para dentro de 2 anos, o conseguiu este ano, neste mes. En estes momentos estamos en 22 millóns de afiliadas e afiliados á Seguridade Social. Polo tanto, o paro está nos niveles máis baixos dende antes da crise financiera e os contratos son, hai máis contratos indefinidos e, polo tanto, son contratos de maior calidade. Desde Xuventudes Socialistas valoran moi positivamente todas as iniciativas levadas a cabo polo PSOE desde o goberno central e que repercutiron de xeito positivo, din, na mocidade ourensá, como as bolsas de estudos ou o bono transporte, ou mesmo a subida do salario mínimo interprofesional. Cando este goberno chegou a Moncloa, o salario mínimo interprofesional era vergoñento, é dicir, non daba para prácticamente nada. Este goberno elevouno e continúa elevando o salario mínimo interprofesional todos os anos. É moi importante porque os mozos e as mozas que se incorporan ao mundo laboral o que cobran prácticamente sempre é o propio salario mínimo interprofesional, por tanto, considero que é moi importante.